Daquela vou no dicir que xa dou aquí a pista, vendo xuntar tanta xente, Carballo é feminista. Hoxe é un día da alegría que o temos que saber, celebrase nesta data este Día da Muller. Tamén o vou a dicir e dixo con autoría que o Día da Muller debe ser todos os días. A declaración institucional do Concello de Carballo, polo 8 de marzo. Este 8 de marzo de 2026, Día Internacional da Muller, en Carballo, queremos poñerlle voz ás vidas cotiás que sosteñen o mundo sen ocupar titulares. Mulleres que coidan, que traballan dentro e fora da casa, que loitan por chegar a fin de mes, que acompañan, que educan, que emprenden, que lideran, e moitas veces sen recoñecemento. Falamos de mulleres concretas, coas súas historias, cos seus esforzos e tamén coas súas feridas. Porque detrás de cada dereito conquistado hai nomes e apelidos, hai loitas silenciosas, renuncias e valentía. Dereitos, xustiza, acción. Non é só o lema das Nacións Unidas do ano 2026. É unha exixencia colectiva. É o recordatorio de que a igualdade real precisa compromiso e feitos. É, en definitiva, a afirmación dun principio básico, que todas as mulleres e nenas poidan vivir sen medo, sen culpa e sen límites impostos. É xustiza reclamar igualdade salarial polo mesmo traballo. É xustiza exixir condicións laborais dignas. É xustiza compartir os coidados. É xustiza vivir libres de violencias, de comentarios que denigran, de xestos que invaden, de silencios que pesan. Cando dicimos para todas as mulleres e nenas, falamos de non deixar a ninguén atrás. Mulleres do urbano e do rural, novas e maiores, migrantes, con discapacidade, LGTBI, traballadores dos cuidados, do comercio, da industria, do sector agrario e dos servizos, mulleres que manteñen viva a cultura, o deporte e a vida comunitaria en Carballo. A igualdade será real cando todas poidamos vivir sin medo, sin pobreza, sen barreiras e sen silencios impostos. Desde o Concello de Carballo reafirmamos o noso compromiso firme e continuado da igualdade. Falamos de accións concretas, servizos que acompañan e protexen as vítimas de violencia machista, programas que favorecen a conciliación e a corresponsabilidade, iniciativas que achegan a igualdade ás familias, como a programación de Landras a Carballo, e espazos que ofrecen referentes ás nenas e adolescentes, como demostra o éxito de Landracianos, impulsando educacións científicas femininas. Trátase de que cada nena de Carballo poida pensar con convicción que eu tamén podo. Neste 8 de marzo, convidamos a toda a veciñanza a mirar arredor con outros ollos, a recoñecer quen sostén, quen organiza, quen coida, quen escoita, quen cede sempre primeiro. A igualdade construíse tamén nos xestos pequenos, compartir as tarefas, respetar os límites, educarse en estereotipos, non rir as bromas que doen. Se cada persoa fai a súa parte, o lema deste ano deixará de ser unha consigna para converterse nun compromiso colectivo, porque cando falamos de dereitos, de xustiza e de acción para todas as mulleres e nenas, non estamos a pedir privilexios, estamos a reclamar algo tan esencial como vivir con dignidade. E cando iso sexa unha realidade plena, gañaremos en humanidade, en liberdade e en futuro.